Da Néboa, conversaciones con creadores. Te doy la bienvenida al podcast donde nos adentramos en la espesura de la creatividad de los artesanos y artesanas gallegas. Una conversación a fuego lento, sin prisas, profundizando en el arte, la artesanía y la cultura de quienes dedican su vida a la creación artesanal. Soy María Gómez Domínguez, especialista en comunicación y marketing cultural, y aquí comienza un nuevo viaje hacia la inspiración. Hoy con Elena Ferro, artesana zoqueira. Elena Ferro é sinónimo de zocos contemporáneos de madeira e coiro. É falar da resignificación do zoco con maiúsculas. A actualización dun oficio e dun calzado que tradicionalmente se asociaba ao rural e ao traballo no campo, levado á pasarela e ao mundo da moda. A transformación do zoco nun complemento desexable e en tendencia. E Ferro é innovación, é creatividade, é vanguarda e irreverencia. Elena pertence á terceira xeración dunha familia de zoqueiros. Leva máis de 30 anos adicada ao oficio e recibiu recoñecementos tan relevantes como o Premio Nacional de Artesanía no ano 2019. Elena Ferro é unha muller artesá, innovadora e apegada á tradición que se reinventa e se actualiza. Convidámoste a mergullarte no seu universo nesta nova conversa da Néboa. Benvida, Elena, que alegría terte aquí, no taller, no sofá. Encantada de estar aquí contigo. Fronte a fronte xa, sobre todo porque, bueno, estou segura de que a maioría da nosa audiencia conoce a Ferro, a Elena Ferro, pero eu teño un reto personal, e é que nos acheguemos a persoa, a muller, a artesá que está, bueno, detrás, ou a cabeza da marca, non, de Ferro, de Elena Ferro. Entonces, gústame empezar por aquí. Achegámonos un poquinho a túa historia, a teu universo no editorial, pero quen dirías que é Elena Ferro? Pois unha rapaza da aldea. Eso creo que é o que me pode definir mellor. Que sabe facer zocos, pero son unha rapaza da aldea. Agora xa non son rapaza, pero a miña nena interior está aí moi presente sempre no meu traballo. Que guai. E se tuviéramos que deixar un spoiler, algo no que estás traballando, algo do que falaremos aí ao longo da entrevista, para, bueno, nesto xa sabes isto, marketing, nestes primeiros minutos, que a xente diga, pois quero saber máis, algo no que está traballando Elena Ferro, que logo podemos estirar un pouco máis. Sí, pois a marxe de zocos novos que estamos sempre probando e facendo, bueno, diferentes produtos novos, pois estamos preparando un espazo que está pegado ao taller, que vai a ser un espazo cultural, pois de todo tipo, de calquera tipo de cultura galega que poidamos pois dinamizar o rural e traer xente ao rural. As mellores historias, sin ninguna dúbida, empezan, bueno, polo principio, comentábamos no editorial, que bueno, ti ves de familia, de tradición zoqueira, non? Pero como empezas, o sea, como foron os teus comezos, especialmente, coa marca e a decir, oi, voume dedicar a isto, vou a facer isto co zoco? Como foi ese comezo? Pois, coa marca foi, pois debía de ter 11 ou 12 anos, máis ou menos, fixábame nas feiras que outros artesáns poñían o seu nome aos seus produtos, tanto fosen de coiro como de cerámica ou así. Entón fixen en un taquiño de madeira de buxo, tallei o logo, que non é igual ao que é agora, pero tamén poñía e.ferro. E aí pois empezaba a marcar xa os monedeiros que facía, as carteiras, cousiñas de coiro. Os zocos non levaban o selo daquelas. Despois, ao rematar os meus estudios de bacharelato, xa decidín quedarme no taller, feiras, taller, feiras. Ese era pois o día a día, non? Pero sempre moi contentos. Non, lóxicamente, non traballo eu sola, somos un equipo. Antes traballábamos, era un negocio familiar, nada máis, onde estaban meu pai, miña tía, que foron os meus mestres, meu pai Alfonso e miña tía Agripina, foron os que me ensinaron a facer os zocos. Miña nai en ese momento encargábase da labranza da casa, das vacas, dos animales. Despois incorporouse tamén a miña irmán Teresa, e uns anos máis tarde, miña irmán Chicha. Miña nai tamén se incorporou ao taller
porque vendemos as vacas e os animales cando todo a historia do leite que empezou a ir mal e así, entonces ou tiñas unha granxa moi grande de vacas ou non compensaba ter 4 ou 5 que eran as que tiñamos nós. Entonces, pois estábamos toda a familia traballando no taller. A partir do ano 2010, que aí foi cando todos os cambios que levaba facendo no zoco tradicional empezaron a encaixar, pois a partir de aí pois xa empezamos a precisar, bueno, meus pais xa estaban xubilados, e precisábamos máis xente no taller, e agora estamos as 3 irmáns e 4 mulleres máis. Eso iba a preguntar, o sea, esa tradición familiar, non, zoqueira, sigue persistente, estades entonces as 3 irmáns, Sí. e a visión familiar, porque isto parece moi superinteresante nestas entrevistas, a tradición familiar ten moito peso na maneira de enfocar o traballo artesá. Quería preguntarche como é no teu caso, o sea, non só que foran os teus mestres, non? Sino, sigues intentando facer as cousas ou algunhas cousas como as facían eles? A esencia é a mesma. Nos tocos que facemos a día de hoxe, os que podía facer meu avó, pois as dúas funcións principais dos zocos síguense mantendo, que sexan quentes e que non pasen a auga, non? Iso é a función principal dun zoco para protexer os pés do clima que temos en Galicia, que agora cambiou moito, agora xa nin fai tanto frío, nin chove tanto como antes, non? Pero había que protexer os pés para sair a traballar ao campo. Entonces, a esencia é a mesma. Que pasa? Que agora utilizamos outras ferramentas, non? Pois hai que usar as novas tecnoloxías, que eu estou pois a favor das novas tecnoloxías, non? Que iso repercute tamén no traballo, non? En facilitar o traballo e ao final repercute no precio final, non? Do produto. Se nos fixésemos os zocos a día de hoxe como os facía noso avó, pois teríamos que vender cada par pois a 400 ou 500 euros, que os valerían, pero seguramente non poderíamos vivir deste oficio, non? Porque sería un precio pois un pouco, poderíase permitir comprar uns zocos pois a algunha xente, pero non tanta como si son bueno, costan, hai zocos a partir de 60 euros, non? 60, 70, 80. Eso tamén é unha premisa miña, que non, o sea, intentar que non sexan demasiado caros. Porque era o que pasaba cos zocos tradicionais tamén. Era o calzado máis usado no rural galego, porque era o máis barato. Tamén, como decía sempre miña tía Agripina, que aínda hai cousas peores, que había moita xente que tiña que andar descalzo, non? Pero os zocos, claro, non tiñan unha boa fama, non? Porque era o calzado dos pobres. Entón, era un calzado pois, que eran máis baratos que os zapatos, que os zapatóns de traballo, que moita xente nas súas casas, porque o difícil de conseguir era a pel, non? A peza de coiro, pois cando se gastaban as madeiras, pois moita xente na súa casa facía as propias madeiras, non? Porque a madeira estaba ao alcance pois de todo o mundo, non? E sempre tivo un prezo pois moi axustado, non? Eu creo que por respeto a eso tamén é como que é algo que me quedou dentro, non? Que sempre intento pois alixeirar a forma de facelos no taller, non? Pois usamos unha troqueladora para cortar a pel, máquinas de coser eléctricas, unha rebaixadora tamén eléctrica, esos procesos que alixeiran o tempo de produción e que eso ao final pois pode variar pois un precio que teña un precio máis asequible. Claro, o que queres é que sean máis accesibles. Eu o que quero é que cheguen a canta máis xente mellor. O fondo da pirámide, que é a que me interesa a min. Non me interesa arriba, interésame abaixo. Nesto que comentábamos, e ao final, bueno, realmente o punto máis diferencial bueno, que en Neferro vemos ademais aquí mostras de moitas máis cousas que os zocos, pero é verdad que os zocos como que eclipsan, non? O que é o máis chamativo, recoñecido. Cando empezas a pensar nesa
revalorización, nesa posta en valor, isto que dís, vale, tradicionalmente ven do rural, tradicionalmente está asociado ao campo, tradicionalmente está asociado ás persoas pois máis pobres, pero empezas a quererlle dar, pois eso, outro significado, a incorporarlle pois outros materiales, colores, innovar e aplicar creatividade ao que son os zocos. Cando empeza a chegar esa idea? O sea, os primeiros cambios no zoco tradicional empecéinos a facer no ano 95, sin éxito ningún. Foron, pois, mira, dende o ano 95 ata o 2010, que foi cando todo empezou como a encaixar, aí todo a funcionar, pois foron, nada, o sea, eran, bueno, ibas vendendo algo ou tal, pero eran negativas sempre, non? Pero tamén son moi testarruda, entonces, pois veña, vamos. Tamén hai que decir que nos mantivemos sempre o taller aberto grazas á marroquinería, porque nesos anos máis difíciles para os zocos, dende finais dos anos 70, que se empezaron a deixar de usar, pois os anos 80, 90, ata o 2010, nos nunca deixamos de facer zocos, pero vivíamos da marroquinería, non? Pois un 80% marroquinería, un 20% zocos, máis ou menos. Se non fose, se o taller fose exclusivamente de zocos, pois non poderíamos, porque non había público para mercar, non? Pero a ese mesmo tempo, pois eu iba facendo esos pequenos cambios no zoco tradicional, que ao final, pois todo foi como encaixando, non? E aí, pois, no ano 2010, foi como que todo o engranaxe empezou a funcionar. Ao mesmo tempo, casi, as redes sociais, o Facebook, despois máis tarde o Instagram, que eso foi o que nos axudou como a facer marca, que a xente recoñecese a nosa marca. E a eso sumarlle todos os anos anteriores de traballo de feiras e feiras e feiras, pois pasaba que a xente víanos, o mellor no Facebook ou no Instagram, e ferro, e collía e metía a mão no bolsillo e sacaba e dicía, ostras, pero este monedero compreino na feira de Ouviño de Chantada, era deles, era tal. Entonces, eso tamén é moi bonito, porque a xente agora dinos, non, que nos comprara cousas en algún sitio ou así, sabes, é como que aínda lle teñen máis aprecio. Claro, ainda están máis orgullosos, non, de ter comprado desde... Ostras, mira, e vimos, eu sempre vos compraba ali algo, así. Esas historias sempre son, bueno, moi bonitas, non? E iso, as redes axudáronos a que a xente recoñecera a nosa marca e a cambiarlle o estigma aos zocos, non? O sea, como sempre digo, que a frase que máis escoitei na miña vida, nas feiras, era non quero ver máis zocos nin pan de millo. Eso, en todas as feiras ás que iba, pasaba alguén que decía esa frase, non? E creo que me fixo aí, pois a ver, tan malos non poden ser, non? Porque protexen os pés, pois haberá que darlle unha voltiña. E iso así, pois pouco a pouco, foi o que foi... Entón dirías que hai, bueno, ou al menos co cambio na introdución do zoco contemporáneo, que hai un cambio por parte do que serían os consumidores? É dicir, ti notas que antes, no 90, no 95, cando empezas a incorporar eses cambios, o mercado non estaba preparado. E a partir do 2010, quizáis por eso, pola influencia das redes sociais ou outras cousas, dirías que hai un cambio no consumidor? Eu creo que o cambio foi grazas, bueno, a ver, as xeracións tamén iban mudando, e canto máis tempo pasa e se alonxa da miseria que había, imos esquecendo, non? Mais. Esta xente que nos anos 80, 90 facía 10 anos ou 20 anos que deixara de ter que usar zocos obligadamente, non? Pois eso vaise cada vez esquecendo máis. Agora, nas feiras ás que imos ou nas tendas, pois é raro que veña alguén que che diga esa frase, non? Entonces, o tempo, non, que vai facendo tamén esquecer a miseria ou a pobreza, e tamén
pois estas montaxes que fago para as redes sociais, que é sacar os zocos de contexto, non? Pois contando pequenas historias ou unha imaxe con unha frase con un pouco de retranca ou así, entón sacarlle un sorriso á xente, entón xa muda a mirada tamén, non? É dicir, un cambio externo, pero que desde a propia marca hai unha proactividade, non? E unha maneira de, oye, imos a, o que distides, contextualizalo. A día de hoxe, se non só puxéramos fotos de zocos ou fotos, bueno, zocos nunha pasarela ou zocos tal, seguramente pois non teríamos os seguidores que temos, non? Para nós, os seguidores que temos son moitísimos. Xa sei que a día de hoxe os seguidores que nós temos pois non é nada comparado con, claro, que a efervescencia que hai, non, das redes, pero para un taller pequeno como o noso artesá, pois son moitos seguidores, entonces tamén foi algo que empecé a facer como xogando, non? Pois divertíame facendo esas montaxes, pois unha cada semana ou así, que se convirteu nun traballo, claro, que son moitos anos, moitas semanas cada ano. Pero eso tamén é un reto para min, é unha válvula de escape, é un reto, non? Pois que tes que axilizar a cabeza e mentras estás facendo outro traballo no taller, pois estou pensando a ver que lle podo facer a un zoco. Total. É unha seña de identidade, o sea, o uso do humor, o uso desa creatividade co produto, sin ninguna dúbida, eu penso que creo, polo que me contas, sin ningún tipo de estrategia, nin máis visión máis alá, pareceme tan singular que creo que sin duda é a clave do éxito da marca, é dicir, de que a xente se quede, incluso en xente que como tal non serían clientes ou non serían consumidores, por exemplo, de zocos, pero si recoñecen a marca e si incluso a teñen ben posicionada. Sí, é iso, porque non quere dicir que nin todos os seguidores, nin nada, merquen zocos, nin nada, pero é estar presente, que eso tamén era o que... Objetivo, non? O meu objetivo, sí. Pois non quería que fose ni un calzado de moda, nin que fose, senón que fose un calzado máis, estar aí, o sea, estar entre o resto do calzado, e non, pois, ser o despreciado, non? Eso, entonces, pois, por sorte, o sea, eso é como unha maravilla, non? Pois estás aí, non pasa nada que non os uses, que non os compres, gústache, ou ves unha montaxe, sacas un sorriso, e xa está. O mellor, pois un día dis, ostras, teño que facer un regalo, e o mellor non son os zocos, pero son un bolso, ou un monedeiro, ou... Para min, un pouco eso é o importante, non? Que estar aí un pouco, non? Que si alguén pensa ou ve en outro sitio unhos zocos de madeira, di, ostras, ala tamén hai unhas que fan zocos. E cando de repente empezas a ver que, por exemplo, dentro do mundo da creatividade, dentro do mundo da cultura, incluso do cine, estas persoas, non? Estes axentes, actores, actrices, artistas, queren levar uns zocos de ferro pois a súa presentación, o seu evento, a unha pasarela, que empeza a pasar? Como empezades a percibir eso? Bueno, eso é unha maravilla, non? Porque ademais, pois, tamén nos dá máis visibilidade, non? Estar en sitios así con, pois eso, como unha pasarela ou un estreno. Eso é, pois, danos tamén moito gusto, non? Que calquera poida usalos, non? Pero a min, o que máis me gusta é cando ven o taller, porque eu o que suele estar é no taller, pero temos tenda e taller xuntos, non? E cando ven unha señora maior ou un señor maior, non? Que os usou de pequenos de tal, e que veñen ao taller e que lles gusta, que proban, e xa o cambio na súa mirada, non? E na súa forma de velos. Entonces, para min, eso é a maior satisfacción. Que chulo. Sí. Comentábamos no principio que, bueno, no 19 recibes o Premio Nacional de Artesanía. Supoño que sería, pois, guau. Sí, foi unha sorpresa moi grande, foi porque non, bueno, nunca tal pensamos tampouco, non?
pero un orgullo para toda a familia, sabes, porque sempre, aínda que a min sempre me transmitiron o oficio meu pai, sobre todo, máis que miña nai. Meu pai é unha persona moi optimista e moi, vamos, é un... Claro, a día de hoxe, o sea, ten 89 anos e bueno, ten moitas dificultades, está cego, pero ten máis enerxía moitas veces que a min, sabes? O sea, el quere sempre, veña, tal, sempre pa diante, non? E sempre me decía, hai que sementar, para recoller hai que sementar. Nunca, o sea, cando íbamos ás feiras, que antes facíamos moitísimas, era o noso único medio de venta, as feiras, entonces íbamos, pois, ao mellor miña nai e máis eu a un lado, meu pai e miña irmán a outro, cada fin de semana, non? E sempre decía, non pasa nada, mellor é vender, pero se non se vende non pasa nada, o importante é chegar ben á casa, que despois o resto todo ten arreglo, non... Ai, que riquiños! Esas cousas, o sea, transmitirome o oficio con orgullo, non? Porque tamén non era un oficio que fose moi ben visto, non? Recibir ese premio no 2019, pois aínda con máis honra, non? Porque nunca tal pensamos. E hai algún outro momento que recordes como un antes e un despois nestes máis de 30 anos de oficio, porque ao final é o que decimos, é unha trayectoria pois moi dilatada, e hai algún momento que recordes como con moito cariño, como un cambio para ti ou como artesá ou para a empresa incluso? Pois foi agora, así, que me ven á cabeza, pero que foi todo tamén en conxunto con ese ano 2010. Agora dudo se foi 2009 ou 2010, cando eu me puxen en contacto coa Fundación de Artesanía e coñecín a Elena. Ese apoio, sabes, recibido, eu creo que o 50% tamén de toda esta evolución tamén foi grazas a iso, non? Porque como que hasta aí ninguén apostara nada, non recibíramos así como ningún apoio, sabes, de decir, era como, bueno, facedes marroquinería, pero os zocos agora xa non se usan, eso como que non tiña valor. Nos íbamos a feiras, a maioría das feiras que fixemos sempre foron en Galiza, pero tamén saíamos fora e levábamos os zocos tamén, non nos coñecían, pois tal. Pero aí empezar a traballar coa Fundación para nós foi un impulso moi grande, sabes, porque é como abrir camiños. Eso, o sea, temos moita sorte os artesáns galegos. Eu creo que o resto da península sabe, pero temos moita sorte porque que che vayan abrindo os camiños, pois eso non lle pasa a todos os oficios, sexa cal sexa, sabes, sexas albanel ou fontaneiro ou calquera traballo que poidas ter, non? Entonces ter aí, pois, onde apoiarte, onde aconsellarte, e que che digan, o sea, eu recordo que o Facebook fíxeno pois porque fora un curso que facían na Fundación. Se non chego a ir a ese curso, ao mellor pois tardaría máis tempo, 4 anos máis ou 5 anos máis, e xa non se houbese costado máis subir como nos está costando agora, por exemplo, co TikTok, porque no TikTok son outras lóxicas, entón nós non chegamos a esas lóxicas aínda. Entón, pois, non temos tanta visibilidade aí. Pero iso foi moi importante para nós tamén. Contame un soño que teñas, Elena. Un soño que teña do traballo? Bueno, o soño que teño é que funcione o que che contaba antes deste espazo cultural, porque creo que pode ser moi bo para a miña aldea,
e para, bueno, para a xente que poida vir ali. Neste momento é como a ilusión que teño así máis... A parte do traballo, non? De seguir facendo cousas novas, de facer proxectos novos e todo, pois é que este espazo funcione, porque tamén a idea é pois dar aí cursos de zocos, o sea, que a xente aprenda tamén a facelos, o sea, varias cousas, non? Pois na formación tamén, a formar xente para que sepan facer zocos. Elena, como é o día a día en Eferro? É dicir, eu quero como imaginarme como se entráramos cunha camariña, como é un pouco o teu día a día, o teu día co equipo, coas túas irmás. Como funciona un pouco? Como vos organizades? Bueno, o meu día a día son todos moi variados, diferentes. Sí. Hai cousas, por exemplo, do taller pois que me encargo eu de facer, diferentes produtos pois que son eu, bueno, que me toca a min facelos, non? E despois, bueno, miñas irmáns, Sara, Uxía e Vanessa, pois cada unha tamén ten como unha parte que leva, pero eu, por exemplo, pois toco un pouco de todo, non? E hai produtos que teño que facer eu. Ao mesmo tempo, encárgome das redes sociais, non de dar respostas e das preguntas da xente deso, non? Pero de pensar que vou facer, de facelo, de sacar a foto ou facer o vídeo e subilo. Ao mesmo tempo tamén me encargo da obra que estamos facendo ao lado, de xestionar materiais e cousas así. Porque se non fose zoqueira, igual sería albanela ou así, non? A cuestión é construir e traballar cas mans, non? Facer obras. Sempre, a nosa casa é unha casa de aldea, dende pequenas sempre tivemos obras, non? Pois agora vamos a facer un muro aquí, agora un remendo por aquí, agora por ali. Entón, eu, dende pequeniña, igual que cos zocos, pois, cemento e ladrillos. Entón, pois gústame, non? Gústame tamén estar involucrada neso. Bueno, tamén xestionar feiras e as tendas. E que é a parte que máis disfrutas, o que máis che gusta? O que máis dis, aquí é que onde eu podría estar horas e horas e horas O que máis me gusta a día de hoxe é a parte máis creativa, non? A das redes, sí. Pensar as montaxes e facelas. Agora, cada vez cóstame un pouquiño máis, porque claro, é como que se vai, son, non sei, 13 anos ou 14 anos, son moitas semanas, intento facer algo novo cada semana, pero, claro, xa non sei que facerlle. E agora tamén a tendencia é a facer máis vídeos, máis que fotos, entonces os vídeos dan un pouquiño máis de traballo e así, pero bueno, esa parte creativa é a que máis me gusta. E a que máis odias? A que dis, oi, vou na delegar ou teño que buscar a maneira de desfacerme dela, porque... A que máis odio é cando temos que facer, pois, o mellor, 100 unidades de algo, o sea, cantidades, pois, un pouco que se salen do que soes facer normalmente, pois, un encargo máis grande, ou, bueno, que isto non sone mal, que todo é benvido, pero sempre costa máis, non? Cando tens que facer pois, o mesmo produto pois, moitas veces. Eso cansa. Dirías que a xente hoxe, como falábamos antes, non? Con este cambio da visión do zoco, está valorando máis artesanía que antes? Sí. Dirías que non? Sí. Sí, de uns anos para aquí, eu penso que mellorou moitísimo, porque tamén penso que os artesanos nos fomos abrindo máis. Non é só un traballo de que a xente non valora, o mellor non valora porque non polo descoñecemento, non? Eu penso que os artesáns, pois, de 20 anos para aquí, pois que estamos máis abertos e que, por exemplo, pois facer demostracións nas feiras, eso atrae moitísimo, e a xente cando ve como se fai unha cousa é cando lle dá o valor, sabes? Non é só porque se ti ves isto feito, dis, costa tanto, que caro. Pero se ves como hai que facelo,
pois entón vaslle dar outro, non vas a decir, pois non, pois está ben. E senón, tamén como lle decía meu pai ás veces na feira, cando lle preguntaban o prezo dos zocos, e decía o prezo, e decía, eso é carísimo, home, que caros son, douche, e decía a mitad, non? A mitad do precio, pois ao mellor daquelas en pesetas, pois eran 5.000 pesetas, e decían, douche 2.500. E decía el, 2.500? Se os vas ti por 2.500, comproche eu os que me des feito. Dixo, non, eu non os fajo, que eu non sei. Bueno, pois entonces, se eu che dixo 5.000, son 5.000, non 2.500, non? Isto que comentas do regateo, non? Que desa situación que me contas do teu pai, síguese dando hoxe? Cada vez menos, sí. Antes era moito máis habitual, sí. Nós, por exemplo, sempre tivemos o precio fixo, porque non era xusto que unha persoa pagase máis e outra persoa menos, non? Pero na feira, pois sí que era habitual regatear. Pero nos bancos tamén é habitual regatear, verdad? Sí. Ás veces as feiras están mal vistas, non? Como tal, pero eran os centros comerciales de antes, non? As feiras, non? Donde ibas e sigue sendo e atopas pois de todo, non? Pero antes que non había tanta oferta de cousas, pois era un día importante para a xente. Entón, si, o regateo, o sea, había postos nos que si funcionaba e noutros non, no noso non. Outra cousa era que si alguén che levaba pois varias cousas, que ti tiveras un detalle, lle regalases algo, ou lle redondeases o sea, ter un detalle, pero non entrar no regateo de pedir demais para baixar. Antes comentabas que unha das cousas que queres é que, que se valore o traballo, pero que ao final que os zocos sexan o máis accesibles posibles e que a xente poida acceder a eles. Cando empezades a posicionar o zoco noutro lugar, o que decimos, non? Vinculado tamén como complemento de moda, entendo que tendes ese debate, non? Esa discusión sobre a estrategia de precio ou canto van a costar os zocos de Elena Ferro. Ou foi unha cuestión de son os custos e sobre os custos este o beneficio? Basicamente, o que máis respetamos é o prezo dos zocos tradicionais, pola xente que cada vez queda menos xente que no rural que use os zocos tradicionais, pero no ano 2010, por exemplo, pois había máis, non? Que xa 2010 xa pasaron 15 anos, non? Sí. Entón, o prezo dos zocos tradicionais fómolo subindo sempre moi progresivamente, moi pouquiño a pouco. E o precio dos zocos de agora, pois as peles son un pouco máis caras, pero é proporcional, tampouco non é decir, costan o doble dos tradicionais, non? Pero quen marca son os tradicionais, sabes? Aí é onde sabemos, por exemplo, agora fai menos de un mes ou así, tivemos que subilos un pouco, porque, claro, todo encarece e vas aguantando, pero, claro, sube o coiro, sube a madeira, suben as grapas. Mira ti, o que máis subeu foron as grapas, porque claro, os metais, pois os prezos disparáronse, que non é que repercuta moito en cada par de zocos, pero si cando compras a embalaxe de grapas, pois está costando máis do doble que no ano 2020. Pero bueno, é imposible, o sea, tes que ir adaptándote paulatinamente. Eso, e fai un mes, pois, por exemplo, os zocos tradicionais, pois, tivemos que subilos un pouquiño, porque senón non dá, claro. Por moito que queiras asustar, ao final, pois todos temos que vivir e comer. Lía nunha entrevista que, claro, nos anos 90 non estaba tan valorado ou non se poñía tanto en valor a procedencia ou cuestións como que, pois eso, que fora feito en Galicia, con todo o que eso conleva. Dirías que agora a xente está moito máis concienciada con eso e, polo tanto, disposta tamén a pagar máis? Sí, valora
máis o produto, por suposto. Incluso é unha cousa que lle pasa aos zocos é que moitas veces a xente, despois de usalos como zocos, pois non tira con eles, senón que os sigue pois usando como decoración. Eu penso que iso ten moito que ver a madeira, porque é un material pois moi, bueno, aparte de que sexan bonitos, non? E que estéticamente pois servan para iso, ou como, por exemplo, facemos que tamén temos un floreiro que é un zoco, non? Que leva pois un vaso dentro para poder meter aí as flores e así. Entonces, é raro que a xente tire os zocos, non? Aínda lle dá outra oportunidade máis, non? Despois de que xa ou se cansou dese modelo e comprou outro, pero os vellos é raro que os tiren, aínda lle dan outro uso. Genial. Elena, chegamos a unha parte da entrevista que xa é, bueno, da sello da casa, que son as dualidades. É dicir, eu vouche poñer en dúas situacións que están confrontadas e ti tes que elexir unha das dúas. Podes matizar, pero, bueno, a ver que nos dis. Moi ben. Artesá ou artista? Artesá. Non hai dúda, Totalmente. non hai dúda. Emprendedora ou empresaria? Emprendedora. Arte ou oficio? Oficio. En vena Sí, polo que sí, xa sí, sí, contabas. sí. Onde encaixan mellor os teus produtos? Nunha tenda ou nunha galería? Nunha tenda. Non hai dúda tampouco, Sí, non? sí, sí. Sobre todo, bueno, logo falamos que non me quero liar agora Nunha aquí tenda no ou medio. nunha feira? É que da feira temos que falar máis, porque, bueno, está en toda a entrevista e quero Claro. preguntarche cousas máis concretas de eso. Negocio ou forma de vida? Forma de vida que é un negocio, pero forma de vida. Cal dirías que é o motor, o propósito, o que fai que cada día pois volvas ao taller e sigas facendo todo o que fas? Todo o conxunto, sabes, todo. Bueno, somos un equipo, entón, claro, todos temos días mellores e peores, pero isto vai en vena, sabes? Para min, esos días que ao mellor non estou tan ben, cando estou no taller, é como que faime ben, porque ao mellor cando tes un problema, a cabeza non sale dese problema, pero as persoas que traballamos coas mans e así, eso axúdanos moito a liberar por aí, porque como que te concentras un pouco máis no que estás facendo. Bueno, supoño que igual o que está nunha oficina pois tamén lle pasa no teclado do ordenador, non sei, pero Bueno, é distinto, pero é distinto. cando, bueno, non sei, para min é un pouco liberador. Que é iso que é indispensable para que sigas facendo o que fas? É dicir, algo que non pode faltar. No momento que digas, isto non está, baixome. Que difícil esa pregunta. Si isto non está. Pois non sabería que decirche. Agora o que me ven á cabeza é a luz, o apagón que houve outro día. Sí. Entonces aí, se non hai luz, pois igual o taller, pois non, xa iso, pero se non, poucas cousas. Bueno, sí, supoño que difícil. pode ser polo que dis do conxunto. Ao final, son unha suma de cousas que che fan Claro. estar totalmente Sí, sí. enganchada, non? É que non podes parar, porque se non, sabes, é un conxunto de todo, pois tes unhos compromisos coa xente, cos clientes, coas persoas coas que traballas, hai que ser coherente tamén, sabes, non podes vender fume que despois iso non. Imagínaste facendo algunha outra cousa? Sí. Aparte de obras, Aparte que xa decías. de hormigonera e de cemento, moitas cousas. Pues, tamén me gusta cociñar, tamén igual. Pero pues, de maneira profesional, eh? No, de maneira profesional non sei, pero imagínome sendo cociñeira. E tamén con unha horta, tamén me imagino. Moitas cousas. Con un bar, bueno,
taberneira, quen me dera. Puf, empezaría por aí xa, co meu amigo Oriol, que é o noso soño, montar unha taberna. Bueno, eso hai tempo. Eso danos tempo. Hai tempo. Mira, no espacio que está desarmando... É que xa está, xa está. Eu vexo, eu vexo. Como artesá, bueno, con todas estas, ademais, cousas que che gustan facer, que disfrutas facer, consigues conciliar, consigues ter tempo para ti? É dicir, Elena Ferro, ten tempo para Elena? Últimamente teño pouco tempo, porque o que estamos facendo agora, miñas irmáns e máis eu, pois é tamén coidar os maiores da casa. 4 persoas maiores na casa. Meu pai agora precisa moita axuda, miña tía Olimpia tamén, miña nai está ben, meu primo Venancio pois tamén, pero agora si pouco tempo libre, porque hai que estar moi pendente, non? Entonces, pois, esta fin de semana que ven, por exemplo, hai feira, van miñas irmáns, eu quedo na casa para atender os coidados dos maiores. Pero, bueno, eso forma parte tamén do conxunto, non? É da forma de vida, non? Da forma de vida, sí, para min é moi importante, igual que para miñas irmáns ou a miña familia, que o primeiro é o primeiro. Antes, por exemplo, pois, podíamos sair máis a traballar ou ter máis tempo para nós cando eles estaban ben, de todo. Pero agora, pois, precisan de nós, entón, pois, o primeiro é o primeiro. O sea, que ao final tes ese foco de conciliación neste caso, pois, con persoas maiores, a importancia dos coidados. Crees que o oficio ou a artesanía permiten esa conciliación? Sí, é unha sorte para nós. Se eu, por exemplo, estivese traballando pois, nunha empresa ou en outra cousa, pois non iba a ter esa disponibilidade que require moita atención neste momento, non? Pois ir ao médico, ao hospital, a consulta, daqui, claro, son 4 persoas, entonces, pois, non o fago eu sola, o sea, estamos as 3 irmáns e outra persoa que nos axuda. Entón, é unha sorte poder, ademais temos o taller pegado á casa, entonces xa o sea, todo armado para o conxunto. Claro, pero iso é moi importante, porque moitas veces, o que decíamos, hai xente que nos ve, que está pensando en emprender como artesá, e unha das cousas que lle dá medo é o tema da conciliación, con temas de maternar ou eso, cuidados en calquera dirección, que ao final están aí. Sempre hai esa demanda de si desde o punto de vista das administracións, o mellor, pois se podría facer algo para favorecela, pero xusto o punto que ti pos encima da mesa, que xa comentamos en algunha outra ocasión, ese punto da flexibilidade, non? E de poder armalo poñendo no centro a familia, poñendo no centro o cuidado, non? Todo depende da importancia tamén que lle des a cada cousa e a todo. Entón, tamén nós, en xeral, toda a familia somos pouco de queixarnos, pero sempre temos como ese lado de ver todo o bo das cousas, non? Bueno, pois agora isto, como solucionamos, como facemos? Pois, bueno, ao final a vida é eso, é buscarlle solución aos problemas, non? Igual que un oficio, ti sabes, se sabes facer se tes un oficio ou non, cando sabes resolver os problemas que che xurden cando estás facendo algo. Porque non sirve de nada que eu sepa facer zocos así, como este, e todos así, pero o día que teña un problema, se non sei resolvelo, non? Aí é cando se ve si tes un oficio ou non. E a vida é o mesmo, entón, pois, según se vai dando, hai que ir solucionando, non? Como poida, non? Tamén hai axudas, o sea, hai, bueno, facelo da mellor maneira, sin sufrir o menos posible. En términos de visibilidade, antes comentabas, bueno, para vos as feiras foron, pois, sobre todo ese principal mercado, non? No que traballabades e demais. Cales dirías que son agora os principales aliados que tes? Comentabas tamén o tema das redes. Pois, as redes, o sea, son eso o que nos proxecta, non? A páxina web, que grazas ás redes, pois, funciona ben, todos os días pois salen produtos do taller,
a tenda que temos aquí na Coruña, que creo que fai 8 anos que a temos e estamos moi contentos con ela e a tenda que temos en Merza tamén, porque iso é o da tenda de Merza é unha das cousas que estou máis orgullosa, non? Porque conseguir que alguén levábamos toda a vida indo nos á xente, non? Porque as feiras por todas movéndote, o sea, pois un día aquí, outro día ali, e ben. Pero agora seguimos indo a feiras, pero tamén ven a xente a nós, non? E veñen a Merza, coñecen Merza, aparcan super fácil, sabe? Non teñen que meterse nunha cidade, buscar onde aparcar, no centro, ademais, como aquí na Coruña, non? Claro, a xente que ven, pois, casi sempre xa ten unha idea do que quere, e a min eso pareceme unha das mellores cousas que nos pasou, que a xente veña ao noso taller tenda. Por iso hai que tratalos ben. Hombre, hai que cuidalos a tope. E as feiras, as mantendes algunhas? Sí. Hai algunhas feiras que para vos sexan como insignias ou espacios nos que sí ou sí imos a topar a Elena Ferro? Claro, eso, agora facemos moitas menos das que facíamos, pero hai feiras como a Feira da Colada, dos Pendellos, que esa pois é como, claro, a feira, claro, sí, eso, unha feira de artesanía, con artesanía alimentaria, con talleres, con ahora non me sale, con cursos para aprender. Bueno, é un concepto de feira de artesanía que eu non coñezo outra así. A festa do Raigame de Vilanova dos Infantes, o 17 de maio, é unha feira moi importante para nós tamén. Aí é un día solo, pero é unha feira moi boa. Bueno, é máis algunhas máis de artesanía, pero esas dúas son as primeiras que me veñen á cabeza, como así. De cara ao exterior, de cara ao enfoque internacional, o mercado internacional vos traballadelo de alguna maneira, tendes ido a algunha feira internacional, que opinión tes desto? Bueno. Porque sabes o tema da marca Galicia, non? A artesanía Galicia fora, que visión tes? Nos non estamos moi centradas no mercado internacional, sí que vendemos sobre todo zocos para fora, pero é por medio das redes e da web, pero o noso forte é aquí, bueno, máis en Europa, quero dicir, costa máis chegar a algúns sitios, sobre todo tamén polo prezo do envío, porque tamén a xente está acostumbrada a mercar por internet e que os costes do envío pois que sexan moi pequenos, non? Porque ao mellor son empresas que manexan unhas cantidades que se poden permitir pois pagar moi pouco ou casi nada polo envío. No caso noso non. Por exemplo, mandaron os zocos a Estados Unidos, pois costa casi o mesmo envío que os zocos, non? Os zocos de 90 euros, pois o envío creo que, non sei se está agora en 83 euros ou así, claro, entonces casi duplica, non? Pero o mercado internacional, claro, como tamén o noso taller, pois tampouco non é unha produción, tampouco se pode acelerar máis do ritmo que ten, pois non queremos mexar fora do texto, como se soe decir, non? Porque pois vamos a intentar facer ben o que facemos aquí, porque que moita barca pouco apreta, non? Entonces, somos conscientes do que podemos facer, entonces pois buscamos mercado aquí. E as colaboracións con outros artesáns ou con outras marcas que tendes feito moitas, bueno, por exemplo, a pasada de colección, non? Co tema do Museo de Estrella Galicia, este tipo de cousas, algo que para vos é importante, estratégico, traballádelo, poñedeslle fecha e tempo ou van xurdindo un pouco? Van xurdindo, a min pareceme, bueno, pareceme maravilloso e pareceme buenísimo e animo
a calquera artesán que non se peche, porque esas sinerxias, o sea, de esas formas, non? De colaboracións que todas son diferentes, sempre se aprende algo. E sempre che fai discurrir máis a cabeza, non? Porque ao mellor se só te centras nunha cousa, chega un punto xa que xa non sabes que facer, pero hai que abrirse para ver outras posibilidades, non? A min só me pasaron cousas boas coas colaboracións con todo eso. Bueno, coa Estrella, por exemplo, agora estamos preparando produtos novos para renovar os que teñen, bueno, mantelos, pero facer cousas novas, a ver se dentro de un mes, máis ou menos, se está listo para salir. E, bueno, con máis xente, o sea, ou xente que non se coñece, non? Agora dixen a Estrella, pero eso. Entonces, tamén ver outras formas de traballar, de outros artesáns, a min eso enriqueceme moito, sempre. É moi chulo esa mezcla e, sobre todo, a posibilidade de complementar, non? Unhas visións e unhas disciplinas e outras. Claro, claro. A min encántame porque cando a xente che di, pois gustaríame facer isto, incorporarlle isto, tal. E aí, esa parte onde tes que pensar como facer, como tal, eu disfruto, encántame, sí. En ese sentido, colaborativo ou non, cales son os próximos pasos que vai a dar en La Ferro? Que cousas tes agora xa nos próximos meses da agenda, cousas importantes que van a pasar? Bueno, temos aí a foliada, non? Xa cho contei todo, casi, non? Bueno, a foliada. A foliada, queda má foliada. Moi importante. Sí, este ano é o 13 de setembro. Bueno, aínda non temos o cartel pechado, pero xa está, a ver se todo sae ben, pois penso que non vai estar mal, non podo dicir nada por agora, porque nada, non se pode, bueno, algo, un pequeno nada, non podes confirmar nada. Así cerrado, está apalabrado todo, pero hasta que non hai firma, non vai a ser. Vale, confirmamos entonces a data, non? O 13 de setembro, sí, e vai a ser, bueno, a ser un día de festa, e intentamos, pois, cada ano, pois, mellorar un pouquiño, con algunha sorpresa tamén. É que non podo dicir nada. Estás desexando, na verdad, non sei. Eu cantaba todo aquí xa, xa o decía, zas. Pero non vai a ser que se me gace a cousa, entonces... Bueno, pois esperamos ao que comuniquedes e compartímolo cando xa se poda contar. Elena, estamos chegando ao final, pero como imaginas a artesanía en 10 anos? Pois en 10 anos imagino-ma mellor do que está agora, e ademais porque penso que unha forma boa para que mellore é que a artesanía chegue aos rapaces, que os rapaces vexan como se fan as cousas. Que no colexio, que haxa eu moitas veces vou a dar charlas ou demostracións aos colexios, os nenos encántalles ver facer as cousas, sexan zocos, pandeiretas, cestos, o que sexa. Entón, esa é a mellor forma de valorala, non? A artesanía, non? Que os rapaces sepan xa desde pequenos como se fan, non? Entón, isto está xa pasando dende fai uns anos e espero que dentro de 10 anos que estea moito máis incluída nos colexios para que os rapaces aprendan. Isto mesmo penso tamén da agricultura. Penso que unha horta tería que ser obligatoria en cada colexio. Moi de acordo, apúntome. Os últimos convidados da Negua, que foron Luísa e Óscar, de Velategui Regueiro, deixáronse unha pregunta, vale? Vouche facer. Nos foros onde se fala de artesanía, por que hai tan poucos artesáns? Nos foros de artesanía non hai artesáns, pero eso pareceme rarísimo, non? É raro. O sea, eu descoñezo o... É verdad, pasa moitas veces. É como
Charla de artesanía de... E quen fala da fala, artesanía? pois, un especialista en marca de Galicia, ou un especialista en comunicación, ou un especialista ou alguén que ven da industria, por exemplo, da industria textil, para falar no Dunha contrapunto. marca potente ou dun... Sí. E non están artesáns. Bueno, eso pareceme entonces fatal. Teríase que chamar de outra maneira, non foro de artesanía, non? Tal cual. E a última pregunta, deixala a ti, vale? Queremos que lle deixes unha pregunta á próxima protagonista de Danewa, que non che podemos decir quen é, porque aquí xogades todos nas mesmas condicións. Pois, voulle deixar unha pregunta que eu non é que me afaga, pero sí que me cuestiono a veces con eso, non? Que cando chegue a miña idade de xubilación, se o meu corpo e a miña saúde me permite, a min non me gustaría xubilarme. O sea, eu imagínome sempre, pois, neste traballo, hasta que o meu corpo me permita, non? O sea, a miña saúde é así. Sí. Entonces, deixolle esta pregunta ao seguinte invitado, ou seguinte invitada, de cando chegue a súa idade de xubilación, seguiría traballando ou xubilase? Que boa, encántame, encántame. Elena, bueno, chegamos ao final, se me corta, pasei no genial, espero que sea mutuo. Eu tamén. Bueno, douchas gracias outra vez, de verdad. Desexando saber todas as novedades da foliada, e, bueno, agradecidos de que estés aquí. Moitísimas grazas por convidarme. ¿Por qué nos sentimos atraídas por lo artesano? ¿Será porque estamos cansadas de lo seriado y de lo masivo? ¿Será porque hacer nuestra pequeña gran revolución cada vez que elegimos un producto creado sin prisas nos hace sentir bien? ¿Será porque lo auténtico se halla en lo que ha sido pensado con calma y fabricado sin moldes? Quizás solo necesitemos huir de vez en cuando y lo artesano nos ofrezca las vías de escape directas hacia la inspiración. Nos vemos en el próximo viaje, ya sabes, en un nuevo capítulo del podcast Danewa. Danewa Podcast es una iniciativa impulsada por el Ministerio de Cultura y el Gobierno de España, gracias a las ayudas a proyectos profesionales y empresariales y a la colaboración de la Fundación Artesanía de Galicia. La primera temporada de Danewa es una realidad. Nos encuentras en las principales plataformas audiovisuales de podcasting. Gracias por escucharnos.